Este Obradoiro segue imparable, suma 5 victorias consecutivas, 7 en total e o máis importante, ninguén logrou ainda profanar a Caldeira do Sar. A vítima foi Tenerife e o home do partido foi Nemanja Radović. O montenegrino con 17 puntos e 12 rebotes converteuse no mellor xogador da xornada. A este Obradoiro saille todo de cara. Gañar por costume, o Obradoiro leva 5 vitorias seguidas, un total de 7, son unha menos que o líder Real Madrid. Contra o Tenerife xogou o partido máis igualado no Sar e tamén gañou. Al margen de lo táctico e lo técnico, lo digo sempre, es porque el equipo cree, porque el equipo tiene corazón, que el equipo tiene alma, tiene química. As estatísticas din que o Obradoiro ten a mellor defensa da liga. Hay un momento onde defensivamente estamos sobresalientes, que es difícil estar mejor. O Obradoiro pode xogar a Copa este ano por méritos deportivos. O oitavo clasificado é o Baskonia, eleva 4 vitorias, 3 menos que o Obradoiro con 8 partidos por xogarse. Históricamente con 10 se ha entrado. Este año la pelea está siendo muy dura, así que a lo mejor incluso se necesitan más que esas. Está claro que el objetivo cada vez está más cerca. O Baskonia é o próximo rival, pero agora a Liga fai unha pausa inoportuna. Partidos de clasificación pro mundial. Nos llega mal esta ventana. Porque como dice Saba, pues nos encantaría tener doble jornada esta semana. Jodet está na convocatoria de España para xogar contra Montenegro, o equipo de Radović. Os aseguro yo que no hará lo que ha hecho hoy. Jodet, Radović, Vencius e Pustovoi. 4 obradoiristas marchan coas súas seleccións.